O pasado domingo, un centenar de persoas concentrouse nas portas deste concello unha demanda común: apostar por un novo modelo enerxético máis sostible e menos lesivo para a saúde das persoas, das veciñas e veciños de Ourense, pero tamén para a saúde ambiental. E dirán vostedes, moitos dos que están aquí, de seguro, un centenar de persoas son moi poucas, vale? A mí me encantan os datos. Se o relacionamos co total da poboación de Ourense, porcentualmente é reducido, pero nese mesmo momento esas 100 persoas están acompañadas por outras miles, centos de miles no resto do mundo, que nese mesmo momento manifestábanse pedindo exactamente o mesmo. Por qué? Como todos saben, e todos nos informamos, ou ao menos iso agardo que todo o mundo faga, este lunes, 30 de novembro, diferentes líderes políticos mundiais reunironse en París para negociar o próximo acordo global sobre o cambio do clima despois do claro fracaso que supuso o protocolo de Kioto. Na moción que se lles axunta, que se lles presenta, aparece recollido os datos desa xuntanza e os datos aportados tamén no último informe sobre cambio climático do panel intergubernamental das Nacións Unidas, publicado no ano 2014, onde se apunta a proximidade do denominado punto de non retorno, que xa non hai marcha atrás. Por iso digo que o gallá, esto sexa unha entelequia. Se os países industrializados mantemos o actual ritmo de emisións de gases de efecto invernadoiro e non somos quen de manter o aumento da temperatura mundial media por baixo dos 2 grados centígrados, non un concelleiro de Ourense, non. A Organización de Nacións Unidas e a Unión Europea concordan en que a aceleración exponencial desas consecuencias derivarán en casos que non son quen de descifrar, non son quen de prever o que pode acontecer se aumentan esos 2 grados. Somos responsables de algo en Ourense? Temos capacidade de decisión? Temos capacidade de alterar esta situación? Dende a periferia da periferia, dende o municipal? Pois un sí rotundo. Un sí rotundo, porque, como ben apuntaba o compañero Miguel, a atmósfera non remata en Galleriz. Nos temos moito para facer. Nos estamos longe de París, sí, pero as nosas accións, aquí e a diario, teñen un impacto real no aire que respiremos. Recordemos a moción de democracia ourensana a propósito da ineficiencia do uso do vehículo privado e as súas consecuencias. Cando nos interesa para algo os datos, vamos a eles. Cando nos interesa para apoiar a nosa moción, vamos aos datos, contaminación e demais. Aí sí, aí podemos facer algo. Pero cando xa non nos interesa e para outra cosa, bueno, pues esos datos xa non interesan tanto. Insisto, segundo dato do Observatorio de Sostenibilidade de España, somos a terceira capital de provincia máis ineficiente no uso de vehículo privado, só por detrás de Palma de Mallorca e Tenerife. Dúas insularidades que non teñen nada que ver coa realidade local. A actividade diaria en cidades como Ourense, espalladas ao longo da Península Ibérica, pero tamén en Europa, América, Australia, é a responsable de entre o 70 e o 80% das emisións de efecto invernadoiro. Podemos enganarnos a nos mesmos agardando que alguna outra persoa en Madrid, alguén moi inteligente que saia de alguna universidade, solucione o problema, pero a realidade é que non é así. A realidade é que as cousas cámbianse dende o diario, dende o pequeno e dende o local. Non vou recordar aquí a famosa frase de Eduardo Galeano de xente pequena. En lugares pequenos poden facer moito. Imagino o meu pensamento algún de vostedes: vuelvo ou me vuelvo? Precisamente da xente que está falando agora mesmo. Vuelvo ou me vuelvo? Iso en Madrid, home, iso en Barcelona, ou incluso nalgúna das grandes cidades que como Coruña ou Vigo, pero en Ourense non, que ni sequera temos industria. Bueno, pues a mí encantan os datos. E se vostedes leen o informe anual de calidade da aire do Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras, realizado a partir dos datos recollidos polo Registro Galego de Emisións ata o ano 2013, sae un estudio comparativo das 4 grandes cidades de Ourense. Sabes onde nos coloca? Non a altura de Lugo, entre Pontevedra e Coruña. E a vista está que Ourense é unha cidade industrializada como Coruña ou como Vigo, igual, idéntico. Aquí tes os datos. E comparar isto cos magostos pareceme unha falta de respeto e unha falta de perspectiva ao futuro enorme. Obviamente Ourense non é Madrid, ni México DF, ni temos que ir pola rúa con mascarillas, e só
podemos facer pequenas cousillas para irnos sumando. Os nosos problemas son outros, pero para que non cheguemos a eses problemas, nos proponemos unha batería de medidas dende o local. E dende o local podense empezar a facer moitas cousas. Podemos comezar cuantificando e inventariando que nivel de emisións temos nas nosas instalacións e empresas municipais. Fixar objetivos de reducción a partir do que se nos, do acordo que chegue en París. A nivel de fiscalidade, podemos introducir cláusulas sociais e ambientais na contratación pública. Podemos poñer en marcha accións fiscais para bonificar, para estimular a población local e as empresas para que asuman estes objetivos. A nivel de difusión, podemos facer campañas, podemos ter un compromiso claro e decidido desta corporación na mesa de mobilidade para traballar sobre